Miña potra parda preta tivo un potro pardo preto e díxolle ao potro pardo preto: trepa, potro pardo preto, trepa. Ese sí es más difícil. Caramba. No nos parecía, pero sí. Nena, que no has hecho pillo, un poco pandemillo, que el otro no hay, nena. Perdón, has hecho pillo, un poco pandemillo, que el otro no hay, porque nos vimos acostados en caballo, cansados do traballo, queremos merendar, porque nos vimos acostados en caballo, cansados do traballo, queremos merendar. Moi ben, que ben o fixeste, un aplauso por vos. Foi magnífico, magnífico. Unha vella que estaba na súa casa, na cama, tapada hasta arriba de todo. Sabedes por qué? Porque iba moito frío, que era inverno. Estaba ali na cama, dormindo tranquilamente. Cando de repente escoitouse fora. Que foi? Que era? Na Ramallosa hai jalos? Alguna verá, alguna verá. Hombre, porque hai jalos que se pasan, Vaca leiteira non é unha vaca calquera, dame leite merengado, ai que vaca tan salvada, tolón, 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 unha choca que eu lle merquei, que a miña vaca moito lle gustou. Ela pasea polo prado e mata moscas por rabo, tolón, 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 tolón. Pero se a vaca fora pequeniña como os carabellos. A cara ben lavada e dixo: vou facer o que me manda facer o médico todos os días pola mañá. Home, claro, todo o mundo fai así. Lavou a cara e empezou a facer os seus exercicios da mañá que lle mandara o médico facelos. Vale, imos axudar a todos. Movemos os brazos. E dicía a velliña: ai, como poñer forte, xa case tiña un músculo. Movemos os brazos, movemos a cabeza, movemos a cintura, movemos as pernas e os pés.